Bueno, boas. Vamos contextualizar un poquinho esta conferencia porque, ao mellor, sin conocer un pouco as circunstancias que levaron a isto que se vai presentar aquí, pois é difícil de entender, non? Tradicionalmente, pois, non se coñece moita minería antigua nesta zona, ou non está, polo menos, estudiada, ou un pouquinho. E sempre se entende que a minería antigua, a minería do ouro, sobre todo, pois, que é propia do sur de Lugo, de Ourense, e do Bierzo, e esta zona pois, sempre estuvo un pouquinho esquecida, non? Recientemente, pois, fomos vendo que había xacementos, ou polo menos posibles xacementos de minería antigua, e algúns, pois, bastante claros, outros, a mellor, máis dubidosos, pero... E entón, pois, bueno, nós, como todos os anos, temos un convenio coa Diputación Provincial de Lugo, coa Área de Cultura da Diputación Provincial, que nos permite financiar, pois, algunhas actividades de investigación, ou que poden ser, a veces, son pequenas catas arqueolóxicas, outras veces son estudios de patrimonio inmaterial, como fai uns anos, e o ano 23, que o anterior a este, pois decidimos facer unha investigación relacionada con esta minería antigua, tratando de facer un estudio, un análise xeolóxico das rochas que están situadas en esos posibles xacementos de minería antigua, non? E entón, pois, quixemos contar con Fran Canosa, que xa colaborara con nós moitas máis veces ao longo destes últimos anos, e el, pois, realizou as tomas de mostras e fixo todo o proceso que vos vai contar a continuación, e, aínda que con un poquinho de retraso, pois, hoxe presentamos un pouco os resultados desa investigación para ver, pois, que resultados a mineraloxía deses lugares, pois, poden dar indicios para próximas investigacións históricas sobre esta minería antigua e que podan aportar. A idea é un poquinho que aporten información para quen queira facer estudios que entendemos que basicamente históricos, pero non sei se poden ter outra aplicación. Ben, Fran Canosa, seguramente coñeceredes todos, é xeólogo por Salamanca, que fixo doutorado en Oviedo, e aínda que ten un montón de cousas por aí de publicacións e de docencias e tal, a súa área principal de actividade é a divulgación de xeoloxía, non? E en eso, pois, realmente temos que agradecerle moito o traballo que leva feito todos estes anos, que ten un valor educativo e, en xeral, divulgativo enorme, non? É o creador e impulsor das xeorrutas que hai por toda a Mariña de Lugo, por a Costa de Ortegal, polo interior de Galicia, e ademais colabora con centros educativos, con asociacións como a nosa, sempre con moito rigor e con moi bon talante. É tamén director científico e impulsor do Xeoparque de Ortegal, do Cabo Ortegal, que hai pouco tempo, un ano, dous, tres, que se aprobou a UNESCO, logo de un proceso longo, e, bueno, e aí está, en ese traballo, aínda ben co traxe de faena, esta mañá, así que deixo vos con el para que vos conte un poquinho o que foi esta investigación. Moi ben, gracias, Toño. Bueno, pois boa tarde a todos e a todas, gracias por vir, estaros aquí en FOD, para contaros un poquinho esos resultados, como decía Toño, desta investigación. Entón, bueno, levarei unha pequena presentación, tampouco se entra en moitos detalles, pero sí así algunhas señalidades, e a un nivel que todos e todas podedes entender un poquinho que conclusións e un pouco a que podíamos chegar, non, con esos resultados obtidos desta investigación. Entón, vou a pasar a iso. Bueno, aquí un pouco introdución, non? Un pouco tamén o que, completando o que dicía Toño hai un momento. Bueno, pois a idea era un pouco ver
de que maneira había eses, vamos a chamalo, metais preciosos, onde vamos a incluir sobre todo os dous principais, que son, lóxicamente, o ouro e a prata. Se analizaron moitos máis elementos químicos que podían ter un certo interese económico, pero esos, sen dúbida, sabíamos que eran os que iban a resultar de maior interese, non? E delo, de alguna maneira, inda que non a Mariña, como ben dicía Toño, non é sempre un referente da minería antiga, pero sí que hai indicios, como veremos despois, catas que se fixeron en algúns momentos da historia que indican que había, pois, de alguna maneira un interese, non? Por saber se había aquí eses metais que puidesen ter algún interese económico, non? E tamén indicar aí un pouco que minerais podían ser portadores deses metais, non? Como indico aí, teríamos por unha banda o que sería o ouro nativo, que sería, pois, eso, a fonte principal do ouro, ese que todos coñecemos, e a galena sería o mineral portador especialmente de outro metal precioso como sería a prata, de acordo? E despois, a mellor menos coñecidos, pero onde realmente se concentra a maior concentración destes metais preciosos, está a arsenopirita, da que falarei en varias ocasións, que é un sulfuro, é dicir, é un mineral que ten xofre e ten arsénico e ferro, pero como impurezas aparecen cantidades significativas, como se indica aí, tanto de ouro como de prata. Despois a casiterita sería a fonte do estaño, que nunha época máis antiga era fundamental, non? Para as aleacións, sobre todo con outros metais. E a calcoprita sería a fonte do cobre. Entón, sempre que existiran algunhas destas fases minerais que aparecen aí, pois foron as que se tomaron mostras delas para despois facer a analítica correspondente de cada unha delas. É dicir, aquí hai distintas maneiras, non, de poder estudiar estes xacementos. Podemos coller unha masa de terreo, 2 kilos, e facer aí un estriado, e de aí obtemos unha, digamos, cantidade representativa. Esa é unha maneira, de acordo? Aquí o que se fixo foi máis ao detalle, ir á fase mineral propiamente portadora, de acordo? O sea que algúns dos valores que van a sair aquí serían sempre obtendo como concentrado ese mineral, de acordo? En outras ocasións, cando falan, eu que sei, as médulas, había 300 gramos de ouro por tonelada, non? Pois eso se refere a toda unha masa de terreo donde aí estaría o ouro. Aquí, cando fale de 2 gramos por tonelada, podedes pensar, iso é pouco, pero aí estamos falando de unha concentración en un mineral concreto, de acordo? Non sei se se entende esta diferenza, sí? Ben. E, bueno, lóxicamente, pois isto vai a esta investigación que se fixo e va a unha maneira, pois, axudarnos a entender se había ese potencial mineiro, non? Dentro da Península Ibérica. Os obxectivos principais eran, pois, un pouco referenciar esas zonas con esa minería antiga, ese gran potencial que tivo nese momento da súa explotación, determinar a localización dos principais xacementos deses metais preciosos, estudar a súa orixe e incluso eso, que fases minerais estaban asociadas a ele. Incluso, se fora posible, pois atopar zonas que puidesen ser descoñecidas, pero que tiñan unha actividade mineira no pasado, non? E esta é unha das cousas importantes, que é o feito de, como indico aí, pois eso, cuantificar. Porque moitas veces, claro, se falaba, foi unha mina de ouro, de prata, pero sí, pero canto hai, non? Entón, con eso podemos xa establecer, pois eso, unhas zonas de maior concentración ou de menor en cada caso, sí? E, bueno, en algún caso, pois, tamén o ter estes concentrados nos podían axudar despois a futuro a poder facer novas investigacións, non? Pero, bueno, vamos a ir un pouco así máis en detalle. Isto é unha captura de pantalla de un visor que todos e todas podedes consultar, porque é aberto, é do Instituto Geológico Mineiro de España, o seu visor, e ten, bueno, pois unha aplicación aquí dunha serie de capas e onde ti cargas os indicios mineiros que se teñen referenciados. Non están todos, sempre falta algún, xa o teño así un pouco xa visto de que faltan
algúns porque a mellor pois, hai dúbidas sobre a súa ubicación ou sobre realmente si foi unha zona de explotación mineira ou foi simplemente de prospección, de acordo? Porque aquí sí, de alguma maneira inténtase sempre relacionar todas esas posibles explotacións ou estudios do territorio. Entón, están con diferentes cores, con diferente simboloxía, facendo referencia á maneira na que aparece o material, e as cores fan referencia á natureza, si é, pois eso, si é ouro, si era ferro, si era wolframio, o que fose, de acordo? Entón, isto aí o podemos de alguna maneira consultar. Isto sería, como os indica aí, o sector norte da Mariña Lucense, de acordo? Sobre todo aquí se concentra un importante número de xacementos de ferro asociados na zona da mina da Silvarosa, que seguramente vos sonará a maioría, de acordo? Despois, neste sector, o que atoparíamos sería zona con tema dos feldespatos. De feito, creo que foi no 2001, houve aí un intento de reabrir unha mina de feldespato na zona de Muras, de acordo? Para facer o tema da cerámica, non? A parte da clásica xa, que ben coñecedes, pois daqui da zona de Fazouro e en Burela. O sea, toma dos caolís, das historias. Aquí tamén teríamos algunha zona tamén de feldespatos que estiveron ata fai poucos anos tamén en explotación. E se nos vamos un poquinho máis ao sur, pois seguimos aquí con outras concentracións de minas de ferro, neste caso son as da Vilaudriz, as da Ponte Nova, de acordo? E aquí teríamos as da zona de Río Torto e un pouco máis cara a zona de Meira tamén, de acordo? Aquí teríamos xacementos de chumbo, tamén na zona de Río Torto, de acordo? E despois, aquí estarían indicados a presencia de mineralizacións de ouro na zona aquí entre Trabada e Abres, máis ou menos nese sector, e tamén, como veremos, nesta mesma banda, onde temos os xacementos de Galena, da zona de Río Torto e cara a zona de Lourenzá, pois tamén habería indicios que indicarían tamén presencia de ouro, de acordo? Bueno, aquí xa temos os nosos veciños asturianos, onde tamén teñen aquí concentracións de ferro, aquí na zona de Boal de wolframio, e aquí teríamos o tema do ouro, que sería a súa prolongación cara a costa, pois a ese proxecto, pois como se ve, tan problemático que está a ter, que é o tema de Salave, de acordo? O sea que serían, como vedes, pois, unhas mineralizacións moi semellantes ás que temos na nosa zona. Ben, con respecto ao ouro, existen dous grandes grupos de xacementos, os que chamamos primarios e secundarios. Os secundarios son os que se atopan en sedimentos, é dicir, é a erosión natural dos xacementos de ouro, pero que está agora en leitos actuais ou antigos de ríos. Os romanos, especialmente, explotaron os xacementos secundarios porque era moito máis doado e máis rendible sacar ouro lavando o sedimento que ter que picar na rocha para sacalo, de acordo? Pero claro, chegou un momento que se estaban esgotando os xacementos secundarios que pois se empezaron a concentrar nos xacementos primarios, aínda que, lóxicamente, non ca mesma rendibilidade, de acordo? Os cinturóns auríferos que temos no noreste peninsular están concentrados sobre todo neses que estades vendo aí, no? Cinturón de Narcea, onde está a única mina de ouro que temos en España, el Valle Boinás, el cinturón de Navelgas, onde está esa zona onde se fai o certame anual do bateo de ouro, aquí o cinturón dos Oscos, onde estaría a zona de Salave, e aquí, de alguna maneira, mellor de forma directa, pero a prolongación sería a zona de Trabada que vivíamos antes, de acordo? En certa medida. Vedes que aquí hai como un oco, que sería a zona na que nos atopamos, na zona da Mariña, aínda que hai dous indicios de primario, pero na zona de Castroverde, aproximadamente, por aí, o sea que están en profundidade. Non hai evidencias de que aí houvese unha explotación antiga deses xacementos, de acordo? Nese caso, non. E despois, se nos vamos cara a parte máis occidental de Galicia, pois temos o cinturón este asociado á falla de Valdoviño, ou o cinturón de Malpica, onde aquí tamén houve outro proxecto mineiro que era a mina de Corcoesto, na zona de Malpica de Bergantiños, de acordo? Entón, bueno, pois a idea era un pouco ver se aquí podemos poñer máis puntiños dourados, porque faltan, ou polo menos non están
estudados ao mesmo nivel que os outros cinturóns que estábamos a ver, non? Entón aí, esas estrelas en negro foron as, digamos, as áreas que se consideraron como posibles para facer un estudo de acumulacións de metais preciosos, de acordo? Estamos a falar, pois iso, da zona de Xove, aquí a zona do Valadouro, no litoral entre Foz e Barreiros, despois aquí na zona de Trabada, e aquí neste sector de Río Torto, e despois un pouco ao sur de Mondoñedo. Esas eran as zonas onde pois, nos desplazamos para facer o muestreo correspondente, e despois ali xa pois, había que decidir se se podía tomar mostras, porque había unhas fases minerais que o permitían para elo. E vamos ver que de iso pois, se reduciu un pouquiño, non demasiado, pero as expectativas iniciais se reduciron, bueno, polo que vos digo, porque non atopamos a mineralización, estaba indicada ali a presencia dunha minería antiga, pero non houbo maneira de atopar mineralización. Con isto non quero dicir que non existise, sino que nas condicións ou, bueno, polos sitios onde a priori se podían tomar mostras, pois non foi posible. Entón, eso, pois, queda aí un pouco pendente se nun futuro pois, se quere volver a intentar facer un estudo desas zonas. Pero non, sen intentalo non foi, pero non houbo sorte de poder tomar mostras en todos os lugares, por distintas circunstancias, de acordo? Entón, basicamente, nos concentramos aí, e aquí tedes un pouco a indicación. Desenvolvementos cara ao interior. Aquí temos outra imaxe nunha mina a ceo aberto, esta é de Muxoeira, no Río Torto, e en cada unha delas, pois nada, se tomaron as mostras correspondentes para, lóxicamente, despois facer a analítica correspondente. Claro, aquí hai que ser moi cuidadosos, porque, claro, como son mostras de fases minerais, en moitos casos iguais, hai que evitar ao máximo a contaminación. Tens que limpar o martelo, tens que empregar bolsas totalmente limpas unhas das outras, que dicir, aquí xa empeza un pouco a fase de facer as cousas ben, porque senón despois os resultados pois poden falsearse, evidentemente. E esta é a parte menos bonita da historia, que é ter que traballar cas mostras. Entón, claro, tens que machacar o material. Evidentemente, non é o meu caso de poder estar agora coa disposición dos medios que teñen pois, na universidade ou outros centros de investigación, sino que ao final tens que facelo aí na casa, empregando evidentemente os materiais axeitados, pero tens que facelo a mao. Ali na universidade pois, hai unha máquina ou que ser. Aquí pois, o facemos de outra maneira. Ao final o resultado é o mesmo, pero con máis traballo, non? Entón, machacas o material, vas concentrando un pouco de cada material, e entón isto o pos nun morteiro de ágata. Por que un morteiro de ágata? Porque este é un material cunha pureza do 99,9% de SiO2, e como ti non estás empregando mostras donde o óxido de silicio sexa un problema, por iso empregas ese material, de acordo? Evidentemente, cada uso que lle das hai que limpalo moi ben, con ultrasons, para evitar que partículas podan quedarse aí atrapadas entre digamos, a porosidade do material, de acordo? Unha vez que está ese material machacado, queda así como un polviño negro, de acordo? E despois eso hai que pasalo por unha tamizadora, porque ten que ter un tamaño ínfimo as partículas, para que despois, cando os mandas ao laboratorio, pois poda crearse, digamos, unha reacción química e obter a analítica correspondente. O sea que, como vedes, non é tan doado como a priori podería parecer, non? E onde mandamos todo isto? Pois a este laboratorio, ATLAS, é un laboratorio canadiense de xeoquímica de rochas e minerais que, bueno, ten, a verdad, que boas referencias, e entón mandámoslo. E podes preguntar, e non hai outro laboratorio máis próximo? Bueno, pois, con boas referencias que colegas da universidade que traballan moito con este tipo de cousas en proxectos de investigación me din que non, que o mellor mandalo a Canadá. E ao final dá casualidade que as empresas mineiras que teñen gran, digamos, reputación internacional, todos os seus laboratorios os teñen tamén en Canadá, o sea que realmente ali pues, debe ser que fan as cousas un pouco mellor, parece ser, non o sei.
dende logo eu mandínas alá e verá que os resultados pois non saíron cousas fora do que lle correspondería, non? Ben, e así, de unha forma simple, pero para ter unhas ideas tamén claras sobre o que foi saindo en cada un deses lugares. Comezamos por Punta do Castro. Aquí se tomaron mostras na zona de costa de arsenopirita, ese sulfuro de ferro e arsénico, pero como impurezas podría ter ouro e prata. Como aparece esa arsenopirita? Pois aparece en o que chamamos en xeoloxía filóns hidrotermais, é dicir, sería a presenza de filóns de seixo, o coñecedes todos e todas, é un material que se orixina a partir da circulación de augas quentes, dai o que lle chamemos hidrotermal. Augas a temperaturas que superaban os 350 grados, e se auga arrastraba ouro, prata e outros minerais. Entón, precipitaba en forma de minerais como era a arsenopirita. De acordo? Ese sería un tipo de ensayo químico con agua regia para producir a disolución e eso acoplado a un ICP masas, bueno, historias de cuestión xeoquímica, tampouco quero entrar en detalles, e se fixeron varios analíticas para tamén contrastar, porque, claro, tamén este tipo de métodos, de ensaios, ten unha resolución, é dicir, con este ensaio, mellor só te vai detectar por debaixo ata tantos gramos de ouro por tonelada. De acordo? Si estás por debaixo deses límites, tens que utilizar outra analítica. Si te pasas, tens que utilizar outra. Entón, claro, cando partes de cero, como era o noso caso, buscas un método un pouco comodín, e a partir de aí, que me pasou, tiven que fazer unha segunda analítica con outra técnica para poder axustar mellor a cantidade de material que habería en cada caso. De acordo? Bueno, conclusión, que saiu no caso de Punta do Castro? Pois que a arsenopirita deste xacemento non chegaría a 0,9 gramos de ouro por tonelada. E no caso de prata, pois case 17 gramos por tonelada. E agora, claro, a gran pregunta é, iso é moito ou pouco? Bueno, pois no caso do ouro podemos considerar que non é unha cantidade moi elevada. Non é baixísima, de acordo? Pero non é unha cantidade que, por tomar unha referencia, se agora unha empresa quere explotar este xacemento, pois isto non sería rendible, de acordo? E se fose agora a época antiga, probablemente este xacemento, sendo en primario ademais, pois lóxicamente eu non lle vería moito obxecto de explotación. Por iso, ao mellor, non foi explotado de unha maneira visible que podamos ter constancia delo, de acordo? Sempre prata, sempre un poquinho máis, pero claro, nada que ver ten o prezo do ouro co da prata. A prata ten un prezo moito máis baixo, o sea que, ainda que sean 17 gramos por tonelada, tampouco sigue sendo unha cantidade importante. Ben, pero aquí, en Punta do Castro, aparte da arsenopirita, había outro mineral que este vos sonará moito máis, que é a pirita, que é o sulfuro de ferro, é dicir, é o mesmo que a arsenopirita, pero sen arsénico. E aquí o ouro tamén, en algúns sitios no mundo, pois pode estar concentrado. En xeral, sempre a arsenopirita ten máis ouro que a pirita, pero iso non quer dicir que a pirita non poda telo, de acordo? E cos resultados obtidos, pois ao final se conclúe iso, que a pirita, fixados en comparación co anterior, pois ten moitísimo menos cantidade de ouro. Prácticamente isto está xa no límite de detección do aparello que está facendo a analítica. O sea que aquí a pirita claramente, por moito que quixéramos, aquí non sacaríamos nada de ouro. E de feito prata tamén baixa de forma significativa. De acordo? Na áspera, xusto estamos falando deste xacemento, esta explotación a ceo aberto, e aquí tamén, nunha época se explotou, era un filón de feldespato, estaría representado máis ou menos aquí, o sea que aquí hai sedimentos por enriba, por eso non se ve no mapa, pero serían estas manchas en morado, serían xacementos de feldespatos. Entón aí, aínda que non, como dicía antes, non hai un xacemento relacionado con esa explotación, si está a mina de Espiñeira, que estaría aquí, un poquinho máis ao sur, donde aí si era un xacemento, pero secundario dos sedimentos transportados polo río Masma, non? Bueno, por iso fixemos esa analítica. No caso da arsenopirita,
que é o mesmo que falaba antes. Aquí o método analítico foi outro, diferente, con maior resolución, e nos saiu pois, que incluso ouro había aínda menos do que estaba detectado no caso de Punta do Castro. E no caso de prata había algo máis, 28 gramos por tonelada, pero siguen sendo uns valores baixos. Tamén neste xacemento había pirita, e aquí a analítica deu que a pirita tiña case o mesmo contido en ouro que a arsenopirita, e prata prácticamente a mesma. O sea que sí, aquí as fases minerais sí estaban moi parexas en contidos de ouro e prata, pero estamos falando de valores moi baixos. Ben, vamos a algo que nos deu máis chicha, e este xacemento de Coira, aquí o temos, sería esa explotación, claro, aquí